Moi boa, xente. Estou aquí colocando isto, ben? Aí estamos. Vamos así. Bueno, moi boas a todas e a todos. Benvidos a outro novo directo. Xa perdín o número, creo que é o número 65. Levábamos xa 2 semaninhas en facer conversa, dende a última que mantivemos coa xente do Ferrado, unha conversa que funcionou a verdade moi ben, houve moitísima xente conectada e que siga a funcionar moi ben, non? Hoxe, como sabedes, vamos a conversar con Margarida Ledo. Ela é, cineasta, escritora, foi xornalista tamén, directora da Nosa Terra, e con ela vamos a tocar moitísimos temas centrados principalmente no cine, pero tamén que se desenvolveron ao longo da súa vida, non? Pero antes de nada, eu estou me vendo un pouco cara a un lado da pantalla. Vamos a ver. Vamos a colocar isto ben. Aí. Un pouco mellor, non? Bueno, nada, antes de que entre ela a comentar que todas estas conversas que facemos, sobre todo para xente que non que é a primeira vez que entra, subímolas todas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast en iVoox. E ademais, nos próximos meses moi probablemente subámola en Spotify tamén en formato podcast, non? Entón eu animo vos a que entredes aí porque temos moitísimas conversas moi interesantes, ademais, non? Por outra parte, tamén, eso, importante momento propaganda
dende a semana pasada temos na nosa tenda online, orgullogalego.gal/tenda, temos os gastos de envío de balde, vai a durar pois uns días máis, así que, bueno, se queredes comprar algo aí, tedela en orgullogalego.gal. Aparte, estamos vendendo, bueno, deixando en correos todos os días e adoita chegar bastante rápido, non? E nada máis, a idea da conversa de hoxe, a falta de que vexa por aquí abaixo a Margarita, é falar pois un poquinho todo o que ten a ver co cine, non? Vexo que xa está aí, vamos a darlle paso. Aí estamos. Hola. Hola. Hola, Estades me moi boa. escoitando? Sí, non? Como? Escoitasme ben? Ben, perfectamente. Ti a min tamén, non? Tamén. Bueno, a xente que está conectada, si non escoita ben ou cualquier cousa que diga, pero, bueno, eu en principio escoito ben. Nada, bueno, antes de nada, eso, darche as grazas por estar nestas conversas. E nada, estaba comentando un pouco que a idea hoxe pois era, bueno, tocar distintos temas, pero principalmente centrarse un pouco pois no teu percorrido no cine, non? Entón, así para ir comezando, o primeiro que che quería preguntar é, bueno, eso, que fagas unha presentación rápida de quen é Margarita Ledo, por se hai alguén conectado que non te coñece. Non sei moi ben, é alguén que ten, como decía Darío, o meu amigo Darío Xoan Cabana, formigueo nos pés, porque ando dun lugar para outro, son unha sorte de nómade, tamén no que fago e tamén na miña propia profesión, de Barcelona a Galiza, de Galiza a Portugal, de Portugal a Galiza, de Galiza a Barcelona, de Barcelona outra vez a Galiza, como unha especie de lanzadera. Como sabedes, o meu traballo inicial, formeime para xornalista, comecei a traballar en El Ideal Galego por razóns de persecución política, tuve que pasar a clandestinidade, estive 2 anos no exilio en Portugal e a volta non había lugar para min nos medios, non me fora por razóns laborais, nin por razóns profesionais, pero non admitían a unha nacionalista marxista, unha militante da UPG, e, bueno, pois decidimos articular o primeiro semanario, o primeiro periódico de información semanal nacionalista, que foi a Nosa Terra, que estuve dirixindo até o ano 80. Despois din un xiro, tuve unha bolsa para ir a Lisboa, a Fundación Gulbenkian, para estudar un pouco as relacións da intelectualidade republicana galega e portuguesa, e daí a Barcelona de novo, que fíxeme profesora da universidade. Dali voltei para aquí para pôr en marcha os estudios da comunicación na USC, na Universidade de Santiago, que non existía, unha unidade a pique de 500 anos non formaba persoas para algo tan constituinte dunha sociedade como era a información e a comunicación. En paralelo, escribín poemas cando estudiaba para escribir en galego, como acto non reconciliado, e me quedei nesa non reconciliación co sistema até día de hoxe, en todo o que fun facendo. Tanto na investigación, traballo obxectos que en principio parten de certa invisibilidade, pero que despois chegan a ocupar espazo, como son as pequenas cinematografías en linguas non hexemónicas, aí entra o cinema galego, obviamente, e desde os anos 2000 puxenme a facer cinema de non ficción, o meu primeiro film foi Santa Liberdade, por exemplo. Bueno, coido que é un pouco así, que ten todo moita relación o que fago a nivel máis persoal, máis creativo, o que me interesa como activista social e política, e o que fago como, digamos, funcionaria pública na universidade pública. Hai cuestións, bueno, que vamos ir debullando máis. Eu vou aproveitar tamén para que ao longo da conversa a xente, se nos quere deixar algunha pregunta que o faga, como xa temos algunha que nos quedou previamente no Instagram, vou na meter xa, porque ten que ver un pouco, bueno, pois cando ti eres máis moza, non? Aquí o que nos comentaban é que de cativa, tanto ti como os teus irmáns, que tivestes que ir a unha escola rural, non? Contas para evitar os falanxistas, entón preguntan un pouco de como viviches todo iso, que lembranzas tes e cales foran os motivos. No, bueno, os motivos é que meu pai era funcionario do Concello, da esquerda republicana, e que fora, digamos,
considerado, como dicían os informes, non adicto. Castro de Rei, que era unha vila co que teñen as vilas, Concello, Xulgado de Paz, Guardia Civil, pois tiña tamén unha escola separada de nenos e nenas, rexida por mestres e mestras falanxistas. Entón, foi unha decisión familiar que nós nin nos enteramos. Sabíamos que íbamos a 1,5 km a escola de Barxe, unha escola rural, mixta, que nos facía moi ben e que nos integraba, digamos, dunha maneira diferente coa nosa contorna, e foi deste xeito. Eu estuve na escola dende que entrei até que fixen o ingreso no bacharelato no Instituto de Lugo, non? Tamén foron meus irmãos Maleles os Elois. Xa Ramiro estaba, o irmão que nos seguía, bueno, o maior, estaba en Oviedo, non, en Xixón, coido que era vivindo con a irmá de miña nai, aqueles anos, facía ali a súa, digamos, a súa escola, e miñas irmás xa estaban, digamos, empezando a facer magisterio. Pero, bueno, lembro como unha situación absolutamente normal, de alguna maneira tes incorporado dun modo latente que non te vas a levar nunca con eses mestres, e de feito os consideraba automáticamente pois parte do enemigo, digamos. Como unha non falaba con eles, non lle daba as boas tardes, esas cousas automáticas sin que ninguén o dixera, non? E xa, bueno, avanzando nos anos, xa falabas antes que traballaches no Ideal Gallego, e xa comentabas, non, que pronto tiveches que pasar a clandestinidade a Portugal, un pouquiño, aínda que, bueno, claro, xa nos imaginamos, non, pero a que se debeu, como foi a decisión, quero dicir, ou xa era algo que se levaba planificando o tempo ou foi dun día para outro? O de o ideal ou o de pasar a Portugal? Sí, o da clandestinidade. Non, normalmente a clandestinidade é dun día para outro, no meu caso. Noutros casos non, eran planeadas para facer determinadas actividades, pero no meu caso foi dun día para outro, vencellado digo sempre, a unha operación de innovación no lanzamento de propaganda, porque a distribución de propaganda na altura era bastante perigosa. Hai que poñerse nunha situación en que era unha organización pequena, quer dizer, moi, digamos, moi coallada, pero pequena, para todo o que quería abranguer, non? Que era chegar a todos os recunchos, e ir petando, non? Ir petando na alma do pobo, coa consigna de Castelao. E os sistemas de lanzamento de propaganda eran en situacións de encontros masivos, por exemplo, en festas, poñíaste a bailar con un colega, con un compañeiro ou con alguén moi próximo que sabía o que ibas a facer, e alguén tiraba cando estabas bailando e aparecía. Pero, bueno, eso era moi fácil de localizar. É dicir, que había uns sistemas que eran bastante complexos. E entón artellamos o de lanzalos con un mecanismo moi simple de reloxería nunha caixa de farias, e nesa operación do 24 para o 25 de xullo, porque era un dos lugares, obviamente, a nivel simbólico onde tiñan que aparecer, pois puxeronse en determinados puntos da cidade e da verbena, e nun desos puntos, con esa confianza que te levaba confiar nos bairros populares, que era absolutamente inxenuo, pois unha veciña deu a matrícula do coche. E entón, pois, obviamente, fun advertida porque foi a policía a Castro de Rei a agardar pola miña nai, que saía da misa pola tarde, a preguntarlle onde vivía, esas cousas. Miña nai era moi boa disfrazando, disimulando, e entretúvose un pouco, mentras tanto avisou a un de meus irmãos que fose até a Coruña e arrancou para avisarme por teléfono, e eu estaba na redacción del Ideal Gallego. E teño que dicir que aí sí que os meus colegas del Ideal, sobre todo Xosé Antonio Gaciño, deronme acobillo até que a maquinaria, digamos, organizativa se pon en marcha, e ao pouco tempo deciden, isto era a finais de xullo, deciden que Portugal xa tiña pasado en abril a revolución dos carabeis,
e que convén ter alguén ali, ter unha ponte para moitas funcións, como son a propaganda, como son as relacións co exterior, como son ampliar, digamos, a nosa visibilidade, etcétera, etcétera, e é polo que me vou a Portugal en setembro. E Do logo xa 74, estamos no ano 74. 74. E logo xa, unha vez que estás exiliado en Portugal, como foi vivir no exilio, tanto a nivel persoal como político? Pregunto porque, claro, igual que non o viviu e xa nesta altura pode romantizalo moito, pero, bueno, eu supoño que no momento, claro, non é unha situación moi complicada, non? Bueno, o que pasa é que era moi nova, tiña 23 anos. E non, o que pasa que non sei se me vedes mellor así ou coa luz que tiña, porque... Así, eu creo que así mellor, Sí, non? Sí. Quer dicir que ali non tiñamos establecidas relacións políticas, digamos, máis ou menos xa estáveis, si tiñamos contactos con algunha organización, pero sobre todo si que tiñamos apoios persoais que o deron todo nese caso por min. Era o caso do xornalista Xosé Viale Moutiño, que era un gran amigo de Manuel María, que eu coñecera xa aquí, con Manuel, que xa fora algunhas veces a Porto, porque como eu estaba estudando xornalismo, pois iba ali, ele estaba no JN, no Jornal de Noticias, e ese foi realmente o gran apoio. A partir de aí, claro, é unha situación en que faz toda unha serie de rutinas, un pouco como na pandemia, non? Estás moi pechada, tes unhas relacións moi medidas, porque estás moi perto da fronteira, e a policía andaba por todos os lados, a policía española, refírome, e entonces, bueno, tiña unhas normas bastante estrictas. Pasados uns meses, no ano 75, por razóns fundamentalmente económicas, porque había que manter toda unha serie de digamos, de dispositivos de apoio ao que chamábamos o interior, entro a traballar na Facultade de Letras. Entro a traballar na Facultade de Letras como lectora de lingua e cultura galega, e até o 76 que me amnistían. E como era, quero dicir, as relacións a nivel cultural, coas organizacións ali, coa xente dali, quero dicir, foi un momento tamén de gran eclosión de creación cultural galega no exilio ou... Foi porque no movimento das Forzas Armadas había un sector que se chamaba de dinamización cultural. E por unha banda eu recupero as relacións que había digamos, do galeguismo histórico, de algún xeito, con Galiza, con Xaquín, co grupo de Coimbra, o chamado grupo de Coimbra, con Rodríguez Lapa, con Prado Coello, con Xaquín Namorado, con Aníbal Almeida, e convocos para volver a establecer o que se chamamos redes, convocos para unhas xornadas de cultura galega no Porto, que subvenciona a Fundación Gulbenkian e que se fai na Facultade de Letras e na Cooperativa Árbore, dous lugares moi emblemáticos e moi perto un do outro da cidade. E aí, pois, facemos de todo. Van a actuar músicos da chamada nova movimento da canción popular galega, pásase a película de Carlos Velo, Universidade Comprometida, que nola cede, digamos, aí a través precisamente de dinamización cultural das Forzas Armadas, o propio sector de dinamización cultural imprime o cartaz das xornadas que o diseña Xan Casabella, que estaba no exilio, el pertenecía en aquel momento ao FRAP, e bueno, desenvolvese toda unha serie de actividades que nos fan bastante coñecidas como organización e como proposta, digamos, non? E empezamos a ser convidados a congresos do movimento de esquerda socialista, e un dato digamos, destos vínculos era que, por unha banda, na propia sede do PC do PC portugués, do Partido Comunista Portugués, vendíase a nosa propaganda, caso insólito, pero como non se levaban moi ben co Partido Comunista de España, isto axudou moito, tiñan diferentes posicións a nivel, sobre todo, internacional. Eso, digamos, por unha banda, e por outra banda,
cando se funda e se artella a Asamblea Nacional Popular Galega, preséntase en Porto na sede do Movemento Democrático Portugués, que era unha plataforma máis ampla, pero sobre todo, digamos, influída polas posicións do Partido Comunista Portugués tamén. E logo xa, avanzando co tempo, bueno, eu tiña aquí unha pregunta sobre a nosa terra, que é unha pregunta que nos deixaron, pero que podemos deixar para o final, se dá tempo. Vamos a dar un salto ainda máis grande, un salto aos anos 2000, entón, aí comezas ti o cine, non? E unha das primeiras, bueno, primeiro que faz é un filme sobre a Santa Liberdade. Por que decidiches facer, bueno, pois sobre esta temática, non? Dunha acción contra as dictaduras de Franco e Salazar? Bueno, era algo que eu xa traía desde os anos 80, cando estaba en Barcelona, porque en aquel momento empezaran a sair unha serie de axudas a guións cinematográficos dentro do Ministerio de Cultura Español, porque en Barcelona houbera só durante 3 anos, pero un festival de cinema diferente, de cinema máis independente, de cinema autoral. Eu fixera a miña primeira crítica publicada en Faro de Vigo, nunha sección que tuve un tempo semanal, que era sobre a película Madrid, de Basilio Martín Patino. E, bueno, hai un momento en que ese tema de alguma maneira tiño na cabeza porque lembraba dos xornais. O meu pai leía o xornal cada mañá, entón eso sempre aparecía, aqueles piratas, e eso queda che cando eres pequena na tua cachola, obviamente, non? As fantasías de como podía ser aquelo. E entón, cando me decido a facer o primeiro documental, penso nese tema, e ademais ese tema dáme unha certa seguranza a nivel de como traballar os materiais, porque se ve a película agora, ou se saben determinadas técnicas do xornalismo, é que está feita coas técnicas do xornalismo, coas convencións do xornalismo. Quer dicir, os materiais relátanseles propios, tanto os de arquivo como os personaxes, que son os 3 fillos do triunvirato, 2 fillos biolóxicos, o fillo de Pepe Belo, Víctor, que vai no comando, o fillo do comandante Soutomayor, Federico, que vai no comando, e, digamos, a man dereita, non tiña fillos, de Galbao, que é Camilo Mortágua. E entón, nas súas intervencións vanse transformando a medida que pasa a película, parten un pouco desta pequena dependencia dos seus proxenitores políticos e biolóxicos en algún caso, e chegan a independizarse como personaxes na propia película. Pero eu entrevistos por separado e fago exactamente as mesmas cuestións, como foi a toma do barco, para ver a coincidencia ou diverxencia da memoria. Había unha gran coincidencia, de calquer maneira, porque son feitos que seguramente os marcaron moito. Pero entre eles non se tiñan visto nunca máis dende o Santa Liberdade. E non se levaban, temos que dicilo así, porque o DRIL rematou con determinados confrontos, con Humberto Delgado, por tanto, como pasa moito con estas organizacións incidentais, pero foi unha organización que abriu o camiño do que era a nova imaginación política nos anos 60, non? Novas formacións, o caso de Galicia, non? Que empezan novas formacións con moi vencelladas ás accións contemporáneas, Guerra de Arxelia, Guerra de Vietnam, Revolución Cubana, non vamos a contar só pero sí, a guerra Vietnam no 75 xa obviamente se chegan aos acordos, os chamados acordos de paz, pero bueno, xa estaba todo eso, toda a primeira fase da guerra de Indochina, xa estaba todo eso en acción, e polo tanto eu sentíme moi segura utilizando, digamos, esa mecánica de traballo. O que me deu despois, o que me costou máis foi localizar todos os arquivos que quería e deixar de utilizar aqueles que non podía pagar, porque os arquivos daquela non eran tan caros, pero xa eran caros. Pero, bueno, unha película que sigue rodando, ainda se presentou o ano pasado nun seminario internacional en París de memoria, e eu coido que, e o avanzo, que unha das características dos meus films é que son intemporais nese sentido, van acompañando e non perecen, non é un material nin un ben perecedeiro, non? E porque ademais é un tema, non, que eu non sei, bueno, naquela altura si un dos motivos foi ese, pero quero dicir, realmente foi unha acción moi importante, pero que non, sin embargo, non é tan coñecido a nivel social, non? Non foi, bueno, aí houbo, para entendérmonos, unhas posicións e unha estrategia propagandística moi ben feita por parte das dictaduras.
porque como o barco era portugués, pasa a ser acción portuguesa, Salazar moviliza todo aquilo ao redor del, e ocúltase completamente a participación galega e de 4 colegas tamén asturianos. Non? Desaparece moi rápido. Hai, sí, en cambio, grandes reportaxes na revista Blanco e Negro, que era un suplemento semanal do ABC. Hai toda unha primeira saída moi forte, pero despois hai o corte en seco. Claro, este no ano 61, e as organizacións que aparecen na década dos 60, o propio PSG, a propia UPG, non lle dan moita importancia. Non lle dan moita importancia. Quer dizer, que eu cando entro a militar no ano 70 non sei nada deste feito. Entérome máis tarde. Pero, claro, cando te chegas a enterar xa ves que é unha acción galego-portuguesa, que é unha acción de novo tipo, que é unha acción do exilio galego. Os portugueses non eran exilio, Agás Galbao e Humberto Delgado non estaban no exilio, sino que eran emigrantes, e, polo tanto, bueno, que é verdade que é unha acción que se pode volver a ela porque é moi representativa dunha época, non? E para nós é importantísimo como ese exilio que continúa non deixando vencerse e desexando volver a Galiza, non? Non entrando, digamos, na pasividade. Claro, ademais, bueno, eu creo que o filme, pero tamén ten saído algún traballo máis, non? Eu creo que sí que se está facendo niso nestas últimas décadas para recuperar, bueno, recuperar non, realmente para mostrar que eso existiu. Para mostrar, claro. Non, porque non é algo que se estude, non é algo incluso o que falamos, non? Que dentro do ámbito galego, incluso o nacionalismo galego, pois que sexa algo tan extendido que se coñeza que foi unha acción fundamental naquela época, non? O sea, sí que se coñece, pero... Mira, nos, bueno, e iso é moi característico do feminismo, traballamos desde a xenealoxía, porque non temos continuidade como tal, non? Porque por moitas razóns se nos tronza constantemente a nosa propia historia. E ese é un dos fitos que na nosa xenealoxía debería marcarse, non? Como temos outros. Bueno, e estudalo a nivel pedagóxico non é unha cuestión obviamente nin nostálxica nin de pensar que as cousas poden repetirse, non? Porque son digamos, unhas coordenadas e unha situación completamente diferente, pero sí que ten toda unha serie de aspectos de perder o medo para actuar, de organizar un novo programa, de aliarte digamos, cos portugueses e de xugar a carta da visibilización, que é clave nas nacións pequenas e sobre todo sin Estado, que eles xugaron, non? E que foron, obviamente, toda a estrategia propagandística deles tamén foi superior incluso a que despois desenvolveron as dictaduras, pero, bueno, o que pasa é que eles, obviamente, non tiñan poder, non? E antes de pasar ao seguinte, como foi un pouco a acollida no seu momento e ao longo destes anos? Pensas que o filme, de algún xeito, tamén abriu portas para que se pudese comezar a falar deste tema? Home, vamos a ver, o filme abriu a porta. Despois hai un mal costume que teñen os non xornalistas, que é non citar as fontes. Saen reportaxes collendo exactamente materiais dos meus filmes e deste filme en concreto, narrando prácticamente de arriba a baixo como está no filme, e non se cita o filme. Xa. Es un xornalista, unha xornalista nunca o faría, porque o que revaloriza un traballo xornalístico é citar as fontes. É o que lle dá corpo. Claro. O resto pode ser unha fantasía. Pero, bueno, quero dicir que se fixeron máis cousas. Hai en paralelo, en Cataluña, un libro fantástico de Montañá, Piratas de la Libertad, que, bueno, traduciuse aquí, coido que en Xerais, non tuvo tampouco moita andadura, e despois houve outras incursións, pero aínda recén, se tú vas ás hemerotecas e incluso a diarios moi próximos a nós, ves reportaxes sobre o Santa Liberdade e sobre Pepe Velo e sobre tal, que non se cita o filme. É unha especie de patoloxía do cotián, non? Se fósemos freudianos, de psicopatoloxía do cotián, non? Por que o esquecemento? Que é un modo de memoria, claro. Pero non me importa, quero dicir, foi o filme naquele momento tuvo moi boa acollida crítica, eu coido que tuvo unha acollida moi xenerosa, moi ampla, moveuse en festivais moi ben, o que pasa que era formato digital, porque non tiñamos diñeiro para facelo, era en beta digital, e só había 2 salas para proxección digital en todo o Estado, que eran as Verdi,
de Madrid a Barcelona, que foi onde se proxectou. Despois fixos unha edición en DVD por parte de IBE Cinema e, bueno, aí está. Aí está. Está na Filmoteca Española depositado con copias boas que as que piden para levar a estos eventos e por aí nós tamén o temos desde nos Produción Cinematográfica Galega. Bueno, por lo tanto, está para o que se precise, non? Bueno, e outro dos teus grandes traballos tamén foi o de Lister, pronunciado Lister, e un pouco a pregunta é a mesma que anterior. Por que decidiches facer un filme pois sobre a figura deste comunista galego? Bueno, hai varias cousas. Unha das miñas... Realmente, eu comezo a facer cinema despois de estar nunha estadía en París e de asistir a unhas sesións de un programa de doctoramento que daba Alain Badiou, un filósofo que era moi traducido nunha revista da que eu participaba do Consello de Redacción, que era a Travedouro. E o seminario de Badiou era sobre o século XX. E falou dun século organizado a través da guerra, non? E un século curto da Primeira Guerra a caída do muro de Berlín. Un século moi curto. E entón eu quería tamén levar o século ao cinema. Non o decía porque me parecía unha pretensión e que a xente iba a decir pero que pretende esta? O sea, nunca fixo cine e quere levar é como cando Kluge quería facer o Capital en cinema, non? Que era imposible. E entón, pois, comecei pola parte, digamos, 12 do século, polos anos 60, non? Polos anos dos soños. Comecei por Santa Liberdade, pero tiña que ir indefectiblemente a ese pasado que presente, que é a guerra, e quería facer, obviamente, a Guerra Civil en Galicia. E entón, da Guerra Civil en Galicia, a familia Liste é moi representativa, porque aínda non apareceu o corpo dun dos irmáns, cuneteado, outro deles fusilado en Boisaca, outro máis novo, Xan, no monte, fuxido ao monte, as irmás acosadas e, digamos, e reducidas polo falanxismo, e outro dos irmáns organizando a defensa de Madrid, que era Enrique. E entón parecíame que era ese neno de aldea que foi emigrante, que aprende a ler no centro, na Escola Concepción Arenal de La Habana, que fora emigrante, xa estaba lá seu pai. Os homes eran canteiros e as mulleres eran labradoras na familia. E era emigración centenaria, primeiro a Buenos Aires, e estaban en Cuba. E este neno que marcha para lá e que enviaba mensaxes dicindo se en vez de mar ou ver a terra poñía a mandar miña nai, estaba completamente coa señardade dese país, que participa na construción do Capitolio de La Habana, que entra no Partido Comunista ao ano da fundación en Cuba, no ano 27, que regresa para Galicia, que organiza o Sindicato de Oficios Varios en Teo, como se organizaban e como había os confrontos coa patronal no tempo a tiro limpio, ten que marchar para Moscova para evitar un xuicio por conflito con este tipo de patronal. E dende Moscova, ali participa tamén na construción do metro, en fin, e envíano a organizar os cuartéis no ano 35 a Madrid. E despois da vitoria da Frente Popular, enseguida se decatan de que vai haber un golpe. E entón, bueno, interesábame porque pasa tamén o século nesa organización a través das guerras de que falaba Badiou. É dicir, Guerra Civil Española, está na Segunda Guerra Mundial xa como xeneral de varios exércitos, porque antes está na Academia Frunze en Moscova con outros exiliados galegos tamén preparándose. Pasa polo Consello Mundial da Paz, que é unha organización interesantísima, coincide un pouco co movimento de países non alineados, entra en conflito co propio Partido Comunista, forma a súa propia organización, PCOE, que dura un tempo e regresa de novo xa maior ao Partido Comunista e ocupase de determinadas funcións en mundo obreiro. Pero para min a película Lister, que inda que chega ao 94, que é o ano en que el fallece,
para min remata no 61 cando comeza Santa Liberdade. Remata no 61 e realmente está aí o remate do filme, con un discurso do Che de homenaxe a él no Centro Galego da Habana nese ano. Un discurso excepcional. Era ese material que eu dicía, ou consigo isto ou non pecho a película. Non? Igual que fixen en Santa Liberdade, ou consigo a intervención de Kennedy sobre este asunto ou non pecho a película, porque lle daba a dimensión internacional a Santa Liberdade e no caso de Lister lle daba esa outra visión dunhos anos que xa non eran os del. Non? E de que continuamos, obviamente, facendo o que se pode. Entón, fago eso. E a terceira parte que fago é outra parte dos movimentos migratorios e constantes e os desplazamentos humanos do século, que era algo que tamén tratou Badiou, e está publicado no seu libro Despois o século, que son un movimento de masas humanas por guerras, por razóns económicas, por catástrofes. Entón, aí entra a emigración das mulleres que se van solas a América. E sobre a figura de Lister, bueno, el falecera no ano 94, tiveras contacto con el anteriormente que te serviu logo para poder documentar? Bueno, eu fixenlle unha entrevista para a Nosa Terra. As primeiras veces que el veu, o día a seguir da festa de Meneiro, coido que é, non? A aldea. Esa que está en Teo, no Concello de Teo. Sempre me confundo xa Meneiro e xa Mieiro. Bueno, que me disculpen a familia Lister, porque ahora mesmo non a recordo. Non recordo exactamente o nome. Fun a la entrevista, a casa familiar, a casa das irmás de Aurora e de Manuela. Ele estaba na mesa, ele xugaba a ser poderoso, digamos. A mí me importaba, honrábano, pero bueno. Iba comigo de fotógrafo Xosé Ramón Pousa, que estaba na Nosa Terra tamén. Ele estaba na mesa da festa, co aqueles restos que hai das mesas da festa, e lembro perfectamente que a min convidoume a unha copa de anís e a Xosé Ramón, o fotógrafo, a unha de coñá. Porque xa estaba, digamos, os xéneros aí separados. Pero tiña ese punto de home festeiro, de cultura labrega e de, como se chama, como dicía Ricard Salvat no film de arroutado. E foi unha entrevista que moi bonita. Eu, o que si tivera antes con el desde Portugal era correspondencia. Pero eu como representante da UPG no exterior e el como PCOE. Non tiña que ver coa función que facía eu naquel momento como xornalista e entrevista para a Nosa Terra. E, por tanto, coñecíao. Pero realmente o inicio e a decisión final de traballar sobre el foi na proyección en París de Santa Liberdade, nun congreso do exilio. Porque aparece un señor que me di, ao final da película, tes que facer unha película sobre o meu pai. E eu que estaba exultante, porque saíra moi ben a proyección, porque estuvera un representante do Instituto Nacional do Audiovisual francés, Gerald Collas, presentando, estuvera aí acompañado de Ignacio Ramonet, que en aquel momento era director de Le Monde Diplomatique. Pois lle dixen, sí, quen é teu pai? E dime, Enrique Lister. E é Enrique Lister, que se chama así tamén o fillo, profesor en Poitiers. Profesor de ruso en Poitiers, porque ele xa naceu no ano 41 na Unión Soviética. E, bueno, queda a cousa así, quedas con ese... Cando dices algo, dices, pois, ora vou ter que facelo, e o propio Enrique, coa muller, veñen ese verán até Vigo, a casa da miña parella, con uns films familiares. Claro, vir a Santa Liberdade, viu o papel que facía o film que gravara Luis Noia, un dos pasaxeiros no barco, e me trae aquela xolla dos films familiares dos Lister. E entón pongo a traballar. Son as cousas así. Quer dizer, unha cousa é que queiras facer algo, pero outra cousa é que te decides, non? Cando te decides a empezar. E iso ten que ver, nese caso, coas películas familiares dos Lister. Onde aparece de todo, reunións do Consello Mundial da Paz, bueno. Nos deixaban por aquí unha pregunta en Instagram sobre Lister, que vamos a deixar iso para o final. Bueno, pues non nos falta tanto, non? A ver, sí. Sí, entón vamos, para ir avanzando, eu antes de entrar en Nación, quería facerche unha pregunta sobre a cicatriz branca, que, bueno, que está ligada ás mulleres que emigraron soas dende Galiza no século XX. Entón, quería preguntarse un pouco que buscabas mostrar neste filme, porque a min lembroume algo do que se fala un pouco máis xa nos últimos anos, e é
desas mulleres inmigrantes galegas que foron levadas, bueno, traficadas con elas para a prostitución en algúns países, non? Entón, non sei se gustabas pois, mostrar precisamente ese tipo de perfiles, non? Hai unha cita ao inicio, que eran, pero non me ocupei tanto das mulleres que a través das redes son prostituídas, que si aparecen nunha das personaxes que o conta, naquela escena de café entre as tres, non? Aquela que sae da casa onde a teñen pechada e a meten na trata, e o parentes dedicadas á trata sale coa máquina de coser na cabeza. Pero interesábame moito digamos, o abuso no espazo doméstico, porque eran moi abusadas polos patróns e polos fillos para a iniciación sexual digamos, dos vástagos, non? E isto, hai un detalle simpático, porque eu tiña falado con Eira Vilas tamén, el non se lembraba e estábamos estreando a película nos Norte en Vigo e chámame por teléfono Neira Vilas e dicime, oye, me dice que estás facendo unha película sobre as criadas, lémbrate de decir que as usaban para servizos sexuais nas casas e despois les metían unha alfalla no bolso e as acusaban de roubo. E lle digo, Xosé, non está así na peli, pero está, o que pasa que a peli xa se está proxectando, foi un pouco así. Entón, aí a peli comeza así, non? Pero o que eu quería, sobre todo, mostrar era a cantidad de mulleres que saíron para a emigración. Non había estudos migratorios sobre a muller, a única persona que os tiña feito era Pilar Cajiao, a profesora de Historia. A mí sorprenderame buscando datos como na chamada década da Gran Migración, nos anos 20, había un asento especial, un libro especial no Porto de Vigo da cantidad de mulleres que saían soas, e busco as razóns, e non eran só razóns económicas, eran tamén razóns de expulsión da aldea por estigmas, ou ben porque foran violadas, claro, as culpables eran elas sempre, ou ben porque eran fillas dun cura, e había que separalas. Había todo este tipo, entón sabían que non tiñan retorno. Eran mulleres que sabían que iban sin retorno. Sin retorno. O único retorno é se casaban ben. Todo eso forma parte un pouco da película, non? E entón o que me extraña, porque eu tamén esas cousas son como todo, decíamos antes que relacionaba moito o meu traballo de investigación e o meu traballo académico co traballo chamado creativo. Eu estaba facendo ou xustos anos antes unha pesquisa cine, diversidade de redes con Argentina, Uruguai e Brasil. E falando con mulleres dos grupos de traballo, sobre todo os das sociedades, porque traballamos con grupos de traballo académicos e con grupos de traballo sociais. E decateime de que eran mulleres sin corpo, sin sentido do corpo, nin do desexo. E entón preocupábame como traballar o tema de recuperar o corpo e recuperar a fala ao mesmo tempo. E é o que trato de facer na película. Despois a película está feita, obviamente, desde as convencións do cinema feminista e do cinema de xénero, non? Coa muller como presenza central, cos silenzos como marca de xénero e coa recuperación tamén a través, neste caso a través dunha situación traumática, pero podía ser de outra maneira, non? Iso era o que me interesaba mostrar. E a través das mulleres que tiñan, desde logo, e é a primeira película que se fai en galego que eu saiba na diáspora, non? E, bueno, é eso. De aí concluía, en principio, o século. O que pasa é que o século tirou para diante e reclamou outra vez ao redor da incorporación da muller ao traballo industrial que é Nación. En Nación, precisamente, vamos a entrar agora. Nada, a xente, penso que hai xente comentando no chat, saudanse aquí dende Castro de Rei, unha persoa, bueno, din por aquí que interesante mulleres en corpo. Nada, eso, a xente que teña algunha pregunta, que a deixe, que vamos ir lendo, pero eu sí que me quería meter xa en Nación, o teu último traballo, e tamén a mesma pregunta que as anteriores. Por que decidiches tocar este tema? Bueno, vou dar outra das chaves que son gazarosas, non é porque as pense antes. Na Cicatriz Branca, as mulleres libéranse do espacio doméstico nos anos 50, que é a época que eu traballo, porque hai un programa de Evita Perón, de incorporación delas ás fábricas. Fan garderías, e as inmigrantes galegas, que eran analfabetas prácticamente todas, pero que todas sabían coser, incorporan as fábricas de medias, as de lanificios, as de cremalleras. Eu filmo nunha fábrica de cremalleras que é de un ourensán e de unha luguesa, da Fonsagrada,
E entón, no momento en que teñen un salario, empeza esa liberación e empezan a recoñecerse con corpo e con desexo. Entonces, a filmación na fábrica de cremalleras Milucho, que así se chama, realmente, lévame a importancia e ese punto cero da túa emancipación que é ter diñeiro propio, ter como manterte. E entón aí empezo a pensar en nesos anos en que a muller, e aí xa me vou a miña quenda, a miña fornada, a miña xeración, as que entraban a traballar nas fábricas nese momento, que tamén, obviamente, e quixeno tratar como trato todo do pasado no presente, que decir, eran fábricas, as fábricas de louza non viñan dos anos 60, viñan dos anos 20, dos anos da República, as de conservas viñan de atrás, viñan xa do 19, as do textil tamén, regojos xa existían nos anos 20, e entran en quebra a finais dos anos 70, anos 80. O sea, hai toda unha planificación de pasar do capitalismo productivo ao especulativo e despois ao corrupto. E por iso me interesaba a Pontesa, porque os 40 anos da Pontesa, do ano 60, máis ou menos 61, inauguración oficial, empeza un pouco antes. O ano 2001, que pecha, é o paso exacto do capitalismo productivo ao corrupto. Por lo tanto, expulsión das traballadoras, non pagar nin siquiera o que se lles debe, e aniquilar todo un sector. Non? Pasou aí, pasou en regojo no textil, pasou nalgúas das empresas do sector da conserva, das máis clásicas. Entón, isto foi esta era o que quería facer, pero faltábame, de novo, o de clic, como arranco, que me move. Pensaba, despois deixaba, andaba dándolle voltas, despois mudaba, e un bon día, por casualidade, nunha pequena web do Concello de Pontevedra que se chama Do Gris ao Violeta, vexo un traballo dunha cooperativa de traballo social, Maos, que eu coñecía porque María, unha delas, do Pichela, onde eu iba a aulas de pandeireta, que agora non podo facer porque rompí unha mano. Non coa pandeireta, sino nunha zoupada. E entón, miro aquelo de Maos e vexo unha muller, estaban unhas traballadoras contando a súa experiencia, e eran a súa experiencia precisamente na Pontesa, e vexo unha delas que lía un cigarro e en vez de mirar para as colegas e para a que a entrevistaba, olla para nós, olla de frente para a cámara, para as que estamos do outro lado, e di: non traballedes nunca gratis, por favor, a la mierda. E dixen, é esta, teño que buscar esta muller. Porque isto é a contemporaneidade máis absoluta. Non? E, de feito, nas proxeccións, cando hai xente nova, sempre dice, somos nós as desa frase. Non? E entón, pois, bueno, puxenme a buscala, din con ela. Foi complicado en principio, porque eu sabía que ela seguramente non era cinéfila, nin sabía nada de min, ou tampouco sabía máis que o que vira naquela conversa, pero sobre todo esa frase, e fun hasta a aldea de Alxán, ela estaba descascando pipas na horta, e lle digo estas cousas. Mira, son Margarita Ledo, quería falar contigo, chamar antes por teléfono. Claro, obviamente, senón non chegaba ali. Empezamos a falar, non me atrevía a dicir que quería facer un film con elas, porque non sabía como iba a reasir, e hai un momento en que digo, oi, cando empezaches a traballar coa tua primeira soldada, que fixeche? E dixo, bueno, era cada semana e tal. Dice, bueno, o primeiro que fixen cando reunín algo de cartas foi mercar un vespino para non ter que ir até alá en bicicleta, dende Alxán. Dice, pero, a segunda cousa, cando tuve 18 anos e saquei o carné, foi mercar un día en 6, amarelo e descapotable, cuidadito, decía ela, cuidadito. Dice, cada vez que vexo pasar por Arcade, entra unha morriña, e entón eu digo, pois, se faz un film comigo sobre a Pontesa, consigo un 2 cabalos descapotable e amarelo. Bueno, que foi o que máis nos costou conseguir, teño que decir despois, non? Sí. Pero foi ese o trato. E aí empezamos a través dela. Eu non sabía naquel momento que estaban en Suízo. Sí. Sópeno aí. Eu falei con ela en agosto, a mediados de agosto. En setembro, dixemos, 20 e tantos de setembro, temos unha vista en Coruña. Entón, fun até ali para velas, para ver as outras mulleres, para pedirlles os teléfonos, para decirlles un pouco o que quería facer. E comezou así a nación, non? E, obviamente, rematamos de gravar en xaneiro e en pouco tempo, en 2 meses, entramos en pandemia, non? Pero, ao mesmo tempo, foi bon porque me permitiu unha montaxe moi matizada
permitiu traballar a banda sonora con Mercedes Peón, que tamén traballa con moitos materiais e con materiais diferentes e con capas, como traballo eu, traballala moi en pormenor, e deu-nos tempo a presentala a un dos festivais de non ficción máis interesantes, que é o de Cine Europeo de Sevilla. Sí. E realmente o ganar aí é o lanzamento de Nación. As críticas tamén, a acollida da crítica foi moi boa, foi tamén moi xenerosa, pero moi boa, entendendo moi ben o filme. E decidímonos a estreala aínda coa pandemia, non? En marzo do 21. Porque tiñamos medo a que non hai que, as cousas hai que facelas cando hai que facelas, non quería deixar pasar o tempo, elas constantemente estabanme, pero que pasa? Onde está? Porque claro, obviamente elas querían verse, non? E eu les decía, non vos podedes ver ante a primeira proxección. E bueno, íbamos ir, realmente estábamos convidadas, iban elas tamén a Sevilla, pero cortouse, o festival non foi presencial, por lo tanto non confiábamos moito no que pudera sair dali, pero levou un dos premios de mellor dirección de película española e esa foi a saída de Nación, e moi boa acollida en todas as proxeccións e realmente unha das películas de cine independente máis vistas do momento. Eu sobre o filme lembro que cando vin no cine, claro, eu son de Pontevedra e eu lembro que daquelas, cando era máis cativo, falábase das mulleres que estaban vendendo ali fora da fábrica. Sí, había un balpón ali, sí. Falaba, Resistencia. Eu lembrome deso, sí, logo xa no instituto que tiñamos algún profesor, algunha profesora que nos falaba delas, nos poñía de exemplo delas, non? E sí que é un tema interesante porque, claro, elas pode coñecerse máis esta loita cando a fábrica iba a pechar, non? As débedas que había, pero claro, logo dentro diso tiveron moitas microloitas, non? Quero dicir, organizarse sindicalmente, logros incluso a nivel laboral. É asombroso porque, efectivamente, do que acabas de decir dedúcese como a visibilización que teñen moitas loitas, non quero ser sexista, non me refiro a eso, pois si teñen moita máis visibilización, pois sectores como o naval, sectores como a metalurxia, sectores, digamos, máis tradicionais, digamos, na organización e nas reivindicacións. Pero resulta que as traballadoras de Pontesa son exemplares en moitos aspectos. Entran con 14 anos a traballar, ou se estaría prohibido. Organízanse inmediatamente, empezan a organizarse, o que hoxe chamamos sororidade, esos vínculos e esos lazos entre elas comenzan a fraguarse con tal intelixencia que empezan por reivindicacións inmediatas, ter un economato, ter unha hora para dar de mamar, para non ter que andar con toda unha serie de cousas, e organízanse sindicalmente, e ademais organízanse sindicalmente na rama, bueno, no sindicato, que non era rama, no sindicato, para entendérmonos, con menos poder, pero máis reivindicativo que o SOGA, o Sindicato Obreiro Galego. E, polo tanto, teñen como unha intuición de a onde pertencen. Foron tentadas por todos os lados, non polos grandes sindicatos. A onde pertencen. Logo na INTG e logo na CIGA, non? Logo INTG, logo CIGA, sí, pero isto era un xérmolo, porque daquela as orixes digamos, dos sindicatos nacionais son por sectores, non? Había o sector de ensino, o TEG, había as labregas no agro, había o da banca, etcétera, etcétera. Había o Sindicato Obreiro Galego, cada un co seu, máis cada un con cada seu voceiro. E, efectivamente, tamén nos dá un indicio de como as mulleres, cando se poden xuntar, cando saen do espacio pechado, que é o espazo doméstico, ao fin e ao cabo, e non asalariado, como enseguida establecen entre elas redes, e como tiran para diante. Elas van a manifestarse en solidaridade co 72 en Vigo con 16 anos, con 16, 17 anos, porque entran nos 69, máis ou menos, o grupo co que eu traballo. Elas solidarizanse con todo o que pasa na contorna. Portanto, teñen unha presencia e cando teñen que defender o posto de traballo, enfréntanse até a fin. Levan malleiras até a fin. Fan de todo, pero co que non poden, obviamente, con eses acordos entre o INI e determinados individuos, e despois o propio INI ten que reclamarlles e acusar aos xerentes de malversación no ano 2001, pero claro, non se presentan a xuízo,
bueno, o suizo celebrase no ano 15, do 1 ao 15 deulles tempo para gastar uns cuantos euros, non? Pero, bueno, é moi significativo, e eu, para min, foi realmente un dos filmes que me deixan máis marcada, non? E o convivio con eles. Ainda acabamos de ir agora, a semana pasada, mércoles, ao Cárcere da Lama, non? Tamén foron. Que, bueno, non quero falar deso porque é un escándalo que Interior, Marlaska, non dá un peso, non lles dá un peso para actividades culturais. O sea, esa é a inclusión, eso é como pensan as inclusións, non? E, bueno, en fin, mellor non tocar ese tema que outro sumidoiro dos que alimentan a situación. Pero quero dicir que me manteño moi en contacto con elas porque foi unha experiencia que a mí tamén me mudou, como as mudou a elas, non? Están encantadas de ter feito o filme. E ademais que, e xa antes de entrar nas preguntas ao público, porque levamos 50 minutos, quero dicir, abriron de algún xeito o camiño, non? Porque a día de hoxe podemos ver nos últimos meses, por exemplo, as folgas que estaban en Galiza, a gran maioría precisamente están sendo capitaneadas por mulleres. Por exemplo, a de Servizo de Axuda no Fogar, agora acaba de convocarse folga en Berska, xa anteriormente en Berska, aquí en Galiza, convocarase folga, Máximo Duty tamén, donde a maioría son mulleres, non? Sí. Pues, digamos que elas algún xeito pues, tamén abriron paso, pero isto continúa, non? A día de hoxe, quero dicir, se o vemos en Galiza, nos últimos meses, nos últimos anos, as plantillas conformadas por mulleres son as que capitanean unha parte importante das loitas obreiras. Sí, bueno, porque no sector servicios a maioría é femenino, un sector moi feminizado, obviamente, moi precarizado, e porque, obviamente, xa teñen memoria e xa teñen outro tipo de digamos, non é de situación, pero sí de coordenadas, non? Para moverse, pero realmente o que hai que decir é que as dificultades que pode ter enfrentarse a Inditex. Sí. Eu creo que incluso é outra dimensión diferente ás da Pontesa. E a primeira folga en Inditex, ademais. A primeira folga en Inditex foi a de Bresca, en Pontevedra, hai xa uns anos, que ganaron. A segunda que ganaron para as das tendas, porque obviamente non para ser equiparadas, porque tamén é moi clásico, sobre todo das grandes fábricas, crear a rivalidade interna entre traballadoras, non? Sí. Tu cobras máis, tu cobras menos, as favoritismos, esa rivalidade que se considera que é do mundo femenino non é só, non o moven só a nivel amoroso, que nos inculcan esa especie de rivalidade, de loucura, non? Sino que tamén vai a todos os espacios nos que nos movemos. Por tanto, eu realmente coido que ten unha importancia e querería que amosemos toda a nosa solidaridade coas traballadoras de Máximo Duty, coas traballadoras de Berska, porque están dando un paso do que imos aprender moito e do que se vai aprender moito. De que non hai xigantes. Teñen pés de barro sempre, teñen pés de lama. Pois sí, totalmente de acordo. Pasando xa as preguntas, eu teño aquí algunhas polo Instagram da xente que nos está a ver pero que non ten conta en Twitch. Eso, se no Twitch non quere deixar algunha pregunta adiante. Unha delas é que como ves a situación e evolución do cine galego dende, bueno, digamos, os seus comezos ata a actualidade. Pero, bueno, eso claro, é imposible. Quer dizer que o importante é que xa desde os comezos se sentaron determinadas constantes do que é o cinema galego. E unha delas é a lingua. A película Galicia, de Carlos Velo, do ano 35-36, que se considera o primeiro filme nacional como tal, todas as cantigas nas que lle forneceu e que recopilou Xocas, entre outros, e Valigai, son en galego. O sea, xa está aí a lingua. E cada vez que, despois, obviamente, ven a derrota e veñen os anos do terror. Pero cando emerxe de novo, nun pequeno film, como Pereiraxe aos lugares rosalianos, un film aficionado, en que está Celso Emilio polo medio, que fan un grupo de... A única lingua é a galega. E cando reaparecen nos anos, digamos,
60, 70, sobre todo, e ao redor das xornadas de cine de Ourense, o cine amateur e o cine de aficionado, é todo en galego. E cando, digamos, e aparece xa tamén en paralelo o cinema militante, Carlos Varela Veiga é o gran exponente, non? Temos que decir que é unha cinematografía que vai tendo, por iso é tan importante a xenealoxía, vai tendo de todo, vai centrándose nos linguaxes e nas formas que cada quen decida, pero sí que se vai centrando naquelo que conecta a cultura de seu co resto das culturas e, sobre todo, o gran indicador e o gran sinal é a lingua. E, portanto, eso mantense hoxe no que é a parte que nos representa do novo cinema galego, chamado novo cinema galego. E é a que está, ademais, tendo máis visibilidade, quer dizer, que se racha aquel estereotipo falso tamén que nos imbuíron de que o cinema galego non se miraba nas salas e que, por tanto, había que doblado o español. Era completamente falso, pero claro, obviamente, as salas eran de quen eran, e iso dá pé tamén a que aparezcan toda unha serie de espazos independentes e de salas independentes, que teñamos a primeira distribuidora galega, que é Atalante, que se fagan os subtítulos ao galego como se fan a outras linguas e que se subtitule películas internacionais de Corea, de Francia, de calquer lugar, tamén en lingua galega, e bueno, que nos movamos perfectamente. Quer dizer, este sería un resumen así de ocasión, pero coido que o momento é bon si se manteñen e se fan evoluir e se aprofundan estas constantes. Sí, sí, no, aparte un tema que eso xa daría para unha conversa só en concreto sobre ese tema, non? No, pero temos publicado 3 tomos, que xa para unha historia do cinema en lingua galega, están en Galaxia e podese, todo isto que acabo de decir está multiplicado por 20 autores e autoras e con diferentes capítulos. Sí. Logo nos din aquí que lle parece moi valente o teu cine porque faz un produto nunha época de acción de moita velocidade e de, a ver se lo ven aquí, de acción, velocidade, moitos efectos especiais, entón, como confrontar ese cine rápido co teu tipo de cine, non? Bueno, vamos a ver, eu creo que para ver precisas non, digamos, non bombardear os sentidos, non? Porque entonces deixas de ver. A ti poñenche un fogonazo e tes unha sensación, máis ou menos, pero deixas de ver. Eu sempre me lembro de un concerto de AC/DC que saí en Badalona e durante 2 horas non escoitei nada, pero iba conducindo, non escoitaba ni siquiera non escoitaba ni siquiera o meu ruido, o meu barullo orgánico, iba atemorizada. Bueno, entón, eu estou en contra do cine espectáculo, estou en contra dos efectos especiais, pero xa desde o primeiro momento, cando fixen a tese sobre fotos, xa decía todo isto. Sí. E estou en contra porque te impide gozar do cinema. Eu estou a favor desa sensación e das correntes fenomenolóxicas de que o cinema é pel, é tacto, non é só sentido da vista, é todo, e que iso é o que tens que despertar. Tens que despertar o corpo todo co cinema. E non só as sensacións de un concerto ou daquela psicodelia que tanto disfrutamos con aquelas bebidas que eran pipermín frappé e cousas do xénero, non? Que tamén un pouco respondían a isto, non? Entón, eu o que fago sempre é traballar os meus ritmos, traballar os materiais como coido que os propios materiais se manifestan, e é a proposta que fago, non? Dame traballo financialos, eu obviamente son parte da coproducción financiera naquilo que podo, o meu traballo de balde para o meu cinema, o resto cobra todo desde a primeira película, sempre por convenio, que decir, non podo, por eso me chamou tanto a atención, non podo pensar que a cultura traballe gratis, Claro. Non pode ser, senón non tes tempo nin para formarte, nin para facer as cousas, nin para subsistir, non? Tens que andar por aí. E entón, bueno, pois é o risco que e tamén aí vai a miña propia independencia, non sei se é valentía ou é ingenuidade, pero bueno, aí estou, non? Sí. E din por aquí que terías tamén moito traballo con loitas como a de Telanos en Redondela, incluso o papel das mulleres, en Baldaio, en Encrobas, que... Bueno, todo. Aparece nos arquivos, que os arquivos que compilo son arquivos da televisión pública,
por unha banda, da Televisión Galega. Moitos deles non estaban nin editados, polo tanto, nunca se exhibiron, nunca se pasaron á sociedade, e con arquivos militantes tamén, sobre todo de Carlos Varela. Aí está Valdallo, que é o único que os filmou, e con fotos. Tamén no caso das encrobas, as fotos millores son as de Xosé Castro, feitas desde dentro, non? Dos propios conflictos, e o Xosé Castro sempre máis cede e teño que agradecerlo sempre, non? E entón, bueno, esos son os meus materiais. Normalmente eu traballo con 3 tipos de arquivos sempre. Unos son os institucionais, por exemplo, o arquivo da inauguración da fábrica da Pontesa, que tamén aparece aí, non? Outros son os mediáticos, aqueles que deberíamos coñecer ou que tal vez coñezamos pero non lembremos porque estuveron, digamos, contextualizados de determinada maneira ou se nos difundiron de determinado modo e con determinadas intencións, e despois os persoais, se xan militantes ou non, os arquivos persoais, o que se chama a veces cine amador ou cine de familia, etc. Porque son outra visión moi diferente, non? E tamén vémolos de modo moi diferente, porque cando ves un film dos chamados familiares, sínteste dentro inmediatamente, é como se o estiveses ti realizando. E iso fago en Nación, non? E aí aparece Telanosa, aí aparece o DOSA, da Illa de Arousa, e aquela organización incidental que se autofilmaron as mulleres e facendo folga de fame, unha organización incidental que era a Organización das Traballadoras do Salnés, que xa nos 80 aparecía o símbolo, moi extraordinario, apareceu nunha pesquisa para un proxecto artístico de Uki Permui, Carmen Nogueira e Ángela Caramés, contenedor de feminismos, apareceron uns VHS, non? Despois Uki Permui fixo un documentario Doli coa conserva, coas mulleres daquel tempo, e eu recupero tamén esa filmación que elas fixeron para a Nación, porque me parece extraordinaria, e porque unha delas, sobre todo, todas falan e falan ben, moi ben, pero unha delas é que di verdades como puños. Alguna cousa, cando di aquelo de por que as autoridades non cumpren o que asinan. O quiz, o quiz do trasacordo das institucións. Dice, nós asinamos un acordo en Vigo, por que non o cumpren? Entón, queren que nos cumpramos, dice o pobo, que non temos tanta cultura como eles. E di esta frase, de que nos queda? Poñer unha bomba. É demoledora, pero incontestable. E en moitos traballos que se fan lle cortan esta última frase, que a mí me parece que é a frase que ten que manterse. Xa. E xa para rematar, vouche ler as súas últimas preguntas. A primeira é que se estás traballando en algún novo proxecto para curto ou medio prazo ou van a continuar as exposicións de Nación. E a outra pregunta é da túa época na nosa terra, como ves a situación actual da prensa en galego, se pensas que siguen presentes as reivindicacións daquela altura. Comezo polo final, as reivindicacións daquela altura, que era non a emigración, aproveitamento de recursos, loita contra a nuclear, que dicir, siguen absolutamente. Ora pode ser eólicos. Creo que se refire en cuanto a ter unha prensa en galego. Claro, vamos a ver, absolutamente. Vamos a ver, a prensa, pero isto está xa dende a modernidade. Houve sempre dous puntos de vista, dúas tomas de posición, máis que puntos de vista. Ou considerar a prensa espello da sociedade e, polo tanto, que eso é así, ou considerala, que é a miña posición, cando digo a miña, as posicións máis avanzadas, as do pensamento crítico e as da prensa da época máis avanzada, falo xa desde os anos 20, a considerara un operador da sociedade, unha parte da sociedade. Entón, obviamente, non ter ou non ter prensa en lingua galega é eivarnos de algo que é fundamental, que é constituinte. Por tanto, obviamente, é algo que non... Por iso están tan interesados os poderes en que non exista, e non darlle as subvencións que lle corresponden por lei, etc. Porque senón, non é que señan máis malos co resto, o que pasa é que os seus intereses son diferentes. E levan o que é diñeiro público para os seus intereses, ese é o problema. Porque se fose unha empresa privada, que faga o que queira, nese sentido. Pero, bueno, esa é, non sei se está contestada de todo, pero tamén está moi labrado ese terreo. E sobre o proxecto novo, eu considero que xa rematei, digamos,
polo menos oír a todas as presentacións de Nación, a peli seguirá movéndose só, porque senón non remato con eso, digamos, lle poño o punto final de presentacións e de coloquios no que foi o Cárcere da Lama, que foi unha colaboración altruísta, tanto da produtora como da distribuidora, e iso é tamén porque estou comenzando un proxecto diferente, non? Absolutamente diferente. Tamén con mulleres, nunha zona moi diferente, na zona Ferrol, Fene, Perlío, e que estáme dando moito traballo conseguir os materiais que quero, conseguir sobre todo o que quero, pero considero que vai ser unha historia en femenino que vai representar xusto o que ando perseguindo como investigadora, que é o que se chama o female gaze. O female gaze eu non digo porque é para contrapoñer sempre ao male gaze que traballou a Laura Mulvey, non? A mirada en masculino do cinema de Hollywood, etcétera, etcétera. E entón, se contrapongo o que é a mirada en femenino e o que eso exixe, non? E é digamos, o que pretendo facer o novo proxecto. Será, bueno, a medio prazo, non? Estou empezando. Empezando con el, sí. E depende de como vayan as cousas, do tempo de que dispoña, dos materiais. Se consigo, porque claro, o que me pasa é que cando me falta algo non pecho as películas, non? Pódome tamén permitir ese luxo, claro, pero son películas de baixo orzamento pero non as pecho. E aquí ainda me falta algo, vai a ter tamén as características que fixen que desenvolvín xa en parte en Lister, en parte anunciaba con pequenas cousas en Santa Liberdade, desenvolvino máis en Lister, desenvolvino máis na Cicatriz e sobre todo en Nación, que é a relación entre actrices e personaxes, non? Esas transferencias que me interesan moito. O paso entre os corpos, digamos, das diferentes experiencias. Comentan aquí si Nación está accesible en algunha plataforma, porque mira, atopan un problema para acceder ás proxeccións galegas despois os cines, ir a esa presentación, etc. Mira, aí está en Filmin por unha banda na plataforma, pero se non eres socio ou socia de Filmin, tú podes xa acceder á web de Atalante, da distribuidora, atalantecinema.com debe ser, e senón puñendo Atalante Cinema aparece todo, e abriu unha plataforma que se chama Ver na Casa, ou Ver en Casa, depende de onde te movas e en que a queiras, e aí podes, por €1 ou €2, baixar a película. Pois mira. En Atalante, que entren na web de Atalante, que vayan a Ver na Casa, e está todo o catálogo que distribuye Atalante e entre eles Nación. E o podes ver tranquilamente. É o que eu lles estou dicindo a moita xente de fora que, por exemplo, desde Francia non poden acceder a Filmin. Entón, agora mesmo lles estou mandando o recado de Ver na Casa. Como hai tamén subtítulos en francés, en inglés, en español, en catalán e en galego. En Portugal tamén teñen que ser a través de Filmin, non? Ou a través de Ver na Casa. Non, Filmin xa ten en Portugal acceso, pero sí, neste momento é sinxelo de ver. Vale, dan as grazas por aquí. E nada, con isto eu creo que podemos ir rematando. Son as 10:20. Sí, grazas a vos tamén, Borxa. Entón, nada, darse as grazas por estar aquí. E nada, tocamos moitos temas que daría para falar moito máis, pero podemos deixalo para unha segunda parte máis adiante e volveremos a falar cando teñas tamén outro proxecto. E nada, eso, grazas por estar. Bueno, e despídome de Castro de Rei. Non sei se andará por aquí. Quen é, Araceli? Non sei, o nome é Castrexo 28, así que non se sei. Non. Ola veciña, un saúdo dende Castro de Rei. Bueno, tamén para eles, para Castrexo 28. Venga, pois moitas grazas. Grazas a vos, chao. Chao. Vamos a ver, aí estamos. Vou quitar esta pantalliña de aquí diante. Bueno, non sei que vos pareceu, creo que é moi interesante, un tema
moi interesante, que eu a verdad que me quedei con moitísimas ganas de seguir falando. A ver, un momentiño. Un momentiño. Teño aquí a Margarita por outro... É que teño aquí a Margarita a parte de abaixo. Non sei se me escoitas. Tes nun lado un chat privado, escríbeme por aí, a ver. Entón, nada, bueno, non sei que vos pareceu, un tema moi interesante, eu creo que daba para falar moito máis, pero bueno, para ir introducíndonos, eu creo que estivo moi ben. Nada máis, antes de desconectar, darvos as grazas por estar novamente, dicir que pa xente que entrou tarde, esta conversa vai quedar subida mañana no canal de YouTube e tamén en iVoox en formato podcast. E nada máis, seguídenos aí polas redes, estade atentos porque vamos a subir nos próximos días o anuncio dunhas novas xornadas sobre, bueno, un ciclo de conversas sobre o Entroido. Durante 2-3 semanas vamos a falar sobre distintas cuestións do Entroido, así que estade atentos, porque vai estar moi ben, moi interesante. Nada máis, deixámoslo aquí, graciñas a todos, a todas, chao.